Leiga mortos o misterio da música, pero o miño vaise levando ese misterio ao mar. Sí, pero pouco tempo tuve en beso. Xa me lo contarei despois. Gustaban e gustan. Sí. Perfecto. Sí. Alabamos a Dios. Moi contenta. Moi contenta. A primeira contenta. Dixo porque a festa vaise e o traballo espera. Sí, pero non podía moito ir ás festas, porque tiña que traballar a herdar as vacas e as ovellas. Muchísimo. Nos gustaba el baile, divertirnos y eso porque otra cosa no había. Pois tiña 15 anos. Aí, os 11 anos, ou así. Sempre. Bastante tarde a salir, casei-me de 18. Así que por aí aos 15 anos ou así que antes había que traballar. 14. Cuando era jovenciña, vamos, despois máis maiores tamén, Pues eu creo que fui desde pequeniña con os pais. A mí non me acordo a empezar a ir, como sempre. Desde antes mesmo, ahora, la de 15 ou 12 anos, tiñamos. En outros tempos. Con 15 ou 16 ou así. Porque me casé con 17, ya me puedes decir. Tamén toda. Ainda hoxe, era daqueles. Daquelas era a banda, o gaiteiro. A orquesta tardou máis en Vigo. Venía de Vigo, non son orquestas. O que había, daquelas era a banda de chantada e viñan gaiteiros. Daquelas músicas había poucas. Non había un tocadiscos, non había nada. As bandas que viñan tocar os gaiteiros ou que viñeran. O sea, acordeón, gaita gallega, e logo bandas de música era o que había. Despois, xa cando fui moza, pues as orquestas, pero... Bueno, yo lo que me acuerdo yo cuando era pequeña, te voy a explicar, teníamos la banda de la música y me acuerdo que aquello era una preciosa, me encantaba. Pues mira, a mí me gustan mucho estos bailes de movida, pero esos pasodobles para la gente de aquí también están muy bien, ¿eh? O sea, de tangos, pasodobles y cosas. A ver, para los mayores aquí están bien. Ahora, a mí me gustan mucho las movidas. Y sobre todo ahí, dale que te pego con juventud como vosotros, me encanta. Antes escuchábamos a música que había, que non había outra. A banda de música. Pues de aquellas que más se escuchaba era lo típico en las fiestas, la banda. Y después una orquesta para las verbenas. Gustaban moito as de antes. Meu pai, a descanso, cantaba unha entre copa e copa. Eu sabes, desas cousas. Esa era a miña favorita porque lle gustaba a ela muchísimo. E cantaba a ela moi ben. O de música, o que me gustaba, a canción favorita era Manuel Escobar. Arriba, sí. Me gustaban todas. Todas me gustaban ben. Que eran máis Antonio Molina, non me acordo moito. E tú diste? A festa das cabras, de Merlán. Para mí todas eran bonitas. Claro, Gustavam-me todas, me deixaram ir para a casa da minha pessoa de São Pedro, deixaram-me uns que quedava ali cerca. Sí, a festa de Esqueirón, é moi importante. Bueno, todo a xente do campo. a miña parroquia era sobre o San Juan, San Salvador. La del campo y la fiesta de la empanada me gustaba mucho.
la empanada, que eso debe ser muy bonita, la festa de la empanada. Íbamos era polo día, pero ao escurecer había que estar na casa. E unha vez viñenche unha festa do convento, e como parei coas amigas, estaban todas, daqueles eu estaba en San Fiz, estaban todas, non te vayas, vamos todas xuntas. Cheguei a casa e veio unha paliza de Padre Señor mío, por chegar a casa ás 11:30 da noite. Vais pensar que cheguei ás 3 da mañá. Naquelas cando eu chiva, non che tiña moito por contar. Escoitabas cando iba, pero non podía ir porque non tiña roupa. Fui unha festa do pueblo, porque un señor que viñera de Buenos Aires tan bon foi, comprou un vestidinho, unha chaquetiña e unhas brejillas e unhas zapatillas. É que ben iba. Así que mira. Non, porque morreron os abuelos e pois marchei xa por aí adiante a servir e servindo, sabes tú que non... Agora non, pero antes cardas vacas e ovellas e comes unha taciña de caldo e nada máis. Sí, teño un do convento, da festa do convento, que viñera unha banda que se chamaba Longos, que se partía, mitad facía de orquesta e mitad facía de banda. E cando baixaban os seus de orquesta, viñan bailar o noso grupo. Cando subíamos da orquesta, viñan a banda para o noso grupo. Cando viñan para bailar con nos. Pasámoslo ben. Oías la banda de música, a lo mejor ibas por la carretera y oías aquellos pasodobles. Es que, bueno, te subía la sangre por las venas, pero era maravilla. Íbamos las amigas todas así como nosotras. Y nos poníamos a bailar a mitad de camino, ya bailábamos. Nosotros tuvimos una juventud muy bonita, ¿eh? Y estaba bailando con nos dijo la abuelita, mira, va el Alberto con vosotros, era un chico de Orense, porque él lo conoce y ya va con vosotros. Lo mandó conmigo y con mis hermanas a la verbena. Y entonces el chico ese se puso a bailar conmigo. Y el que fue después mi marido vino a la verbena, pero como yo ya estaba bailando, se puso a bailar con una hermana mía. Nos na aldea íbamos un montón de iles, ao mellor 15 ou 20 xuntos. Chegábamos, tomábamos unhas rosquillas e algo de beber, e por bailar hasta que se acabara, hasta volver para a casa. A casa había chegar con guía. Venía uno con un acordeón y se ponía en la carretera allí y a tocar el acordeón y venía todo el mundo a bailar, las chavalas, las señoras mayores, y era muy divertido también. Nosotros antes íbamos en pandilla, una pandilla de amigas, después venían los niños con 14, 16 años, 18 años, nos sacaban a bailar. Y bueno, si no le bailaban, te amenazaban, pero claro, si no bailaba bien un chico ya no baila. Gustame máis as de antes. Por qué? Pasábamos o mellor, porque non tiñamos nada, non é como vos que tides todo. Non tiñamos nada que íbamos á festa sin un duro. Para que unha vez levas unhas pesetas era un milagro de Dios. Pero divertíamos uns con outros e pasábamos hasta que ibas a unha festa. As primeiras piezas con que nas bailabas era con veciños. Despois o que tiña novia iba con a novia, pero as primeiras piezas sempre eran carveciñas. E depois viñamos para casa todos xuntos, a pé, un contaba unha cousa, outro contaba outra, pasábamoslo de risa, pero que digo, era... Eu gustábame máis, porque as de agora parecen que sodes moi individuales. As de antes. Por qué? Porque antes tocábase para bailar e agora tocase para saltar. Me gustan todas. Bueno, as de antes gustame que pouco iba, pero agora non vou, non sei como están. Eu como viño para aquí para a segunda. A música, as festas gustan, pero a música de antes mellor. Agora gustan todas, que agora vou a todas, cando as hai. Agora paso mellor que antes. E por qué? Porque sí, porque me gustan e paso mellor. Bueno, a mí agora non me gustan, porque fagan de noite non me gustan nada.
Antes eran moi bonitas, veníamos pola tarde, e logo despois había un pedaciño de verbena pola noite, pero a unha ou dúas acababas, ou antes. Yo, para mi edad, me gustaban más las de antes. Ahora, las de ahora tienen un mérito. Por ejemplo, las fiestas de Chantada mejoraron muchísimo. Porque, claro, en aquellos tiempos, pues, lo que os comento, era la banda, las gaitas, y poco más. O sea, y ahora, pues, esto ya es un festón. Porque antes era outra cousa, había moita xente, había con quen se divertiraba, cada un andaba o seu. Yo me gustaban las de antes, era otra... No es que las de ahora no me gusten, sí que me gustan, pero yo que sé, había otra... Lo pasábamos muy bien. Fueron máis de días que de noite. Bueno, pois que empezaran un pouco máis cedo e que acabaran un pouco máis cedo. E que haber orquestas para novos e vellos, non son para novos. Porque se pasa moita manta. E eso a mí non me... No, está moi ben. No. De que beban, non me gusta. Non, porque hai chavaliñas moi noviñas. Eu, por exemplo, estou un 44 no País Vasco. Ahora estou aquí porque está estudiando unha neta en Lugo. Está no Xesero 12. Vive está comigo para un fin de semana. Claro, eu teño visto algunhas chavaliñas, hasta a línea, 14 anos igual, levaban os chicos e subindo por uns ollos, ali no País Vasco, San Sebastián. A unha esquina se non te podes imaginar. Daño o trinque. Eso que non me gusta, vamos. Único. Non, deixate de cambiar, non me saca para lá. Gustaría unha música antigua, para bailar, para as dobras, que agora non hai. Non me gusta cambiar nada, porque se están todas ben, a mí me gustan todas. A xuventud tamén é moi rara. Aquí non hai un alma que te diga nada, non me digas. Todo o mundo ten que ir polo mundo para saber o que hai. Opino que as festas de agora, que se non teñen un cubata na mão xa non saben ser felices. Porque ahora ya demasiado desfasado todo. Porque hay juventud majísima, pero hay juventud que se está desfasando. Que no estabas hasta tan altas horas de la noche, porque tenías un horario que te lo exigían, y a aquella hora se acababa, por eso esperábamos, con de la orquesta, se acababa la fiesta, íbamos para casa, pero íbamos, también se empezaba a lo mejor a las 6 de la tarde, más o menos, hasta las 2 de la mañana, como mucho, hasta las 3. Me parece que si fuera como era antes, lo pasabais bien igual y no estabais tanto tiempo, porque para los padres... Era que non salíamos de noite nunca, non? Ibas ao cine. Lá, Abrigos, a Sabadell, a Sanfiz, a Pisqueiras. Solo era domingo, por a semana, pues, íamos a Chantada, íamos a San Pedro de Lícora, a Salud, íbamos a Mourelo, a para lá. Non había unha festa, non te sentíamos unha bomba, se preguntábamos, onde tiraron a bomba? Pois as festas, os domingos facíamos baile nas aldeas, facían baile cada domingo en súa aldea, aldea que era circular, e íbamos a bailar. Eu solía a festas, íamos a festas, que antes había moitas mozas no pueblo. Íbamos todas xuntas. Pues antes había aquí una sala de fiestas que le llamaban La Penela. Teníamos una pista de baile para el verano, pues era como un jardín. Y ahí bailábamos en el... había unas enredaderas como las uvas, por ejemplo, así todo alrededor, precioso, lo digo que era precioso. O que querías?
Basta que había o cambio de parexa e o que querías? Bueno, o que se podía. Bueno, sí, eu ligaba moito, sí. É verdade. Que me echabas de ligar? Pois eu, como me casei tanto, nunca tuve máis mozo como o meu mozo. Eu non podo dicir nada. Había outras clases de picardía que agora é ao tolo, carajo. Já para outro dia que vi as rapatas que venen da escola, ese padre nos calmar nos bolsillos de cano, eso non se vía nin por aproximación, xa nin de grande, nin de pequerracos. Eso non o vía. Daqueles, era difícil. Cando tiña con quen, se non tiña con quen, veíamos dúas ou sola. Muchísimo. Na miña zona, sí, muchísimo. Bueno, anda que no. Diga, a ver, en un sentido que no es de ahora, no es ahora. Entonces teníamos otra manera de pensar. Por ejemplo, a mí no me interesaba el novio. O sea, yo no pensaba en novios. Yo pensaba en pasármelo bien. Que podía. Dependía. Norte, noite, néboa, negro, materia poética nacional. NH, GN, ñ. Boas, estamos con Lucía Mencía, dúas das componentes de Rechouchíos. En que ano se creou o grupo e con que obxectivo? O ano no que se creou o noso grupo foi no 2014 e comezamos cunha actuación no Muiño en Chantada. Como nos gustou bastante o tema da música tradicional, fixamos unha asociación e hasta hoxe. Por que ese nome, o nome de Rechouchíos? Bueno, pois realmente foi así dun grupo de nomes que se nos ocurriron así relacionados coa nosa cultura e, bueno, nomes galegos, pois por votación foi o que máis nos gustou de todos os que surxiron. En que subgrupo se divide o colectivo? Pois temos grupo de pandereta, de, bueno, edades hasta menos de 20 anos, e despois outro grupo de máis de 20 anos, que a veces tocamos todos xuntos, e despois tamén hai grupo de gaita, e estamos empezando tamén con baile. Cando xorde o vosso interese pola música tradicional? Bueno, pois eso dependendo un pouco de cada persona, hainos desde que xa naceu a música con eles, prácticamente, hasta xente que xa máis de maior, pois decidiu iniciarse no noso folclore. Que requisitos debe cumprir unha persoa que queira entrar no grupo? Calquera persona podería acceder ao noso grupo, xa que non... Todos benvidos. Sí, son todos benvidos. Bueno, pois calquera de todas as edades e de todos os xéneros. Moi ben, que preferides, actuar en festas ou participar en algúns concursos? Home, concursos sempre supón máis tensión, máis nervios, as festas mellor, pero bueno, o que máis nos gusta de verdade é así entre nós tocar, facer comidas, foliadas, e cando realmente mellor o pasamos é cando quedamos a comer despois das actuacións ou así, é cando facelo porque che gusta, non? Cal credes que é o estado da música tradicional galega neste momento? Bueno, pois, a ver, últimamente está habendo bastantes foliadas, está moita xente, pois, que nunca empezara a facelo, pois estáse, pois, digamos, interesando polo folclore. Tamén moita xente está empezando a tocar. Quizáis pola vestimenta e tal, deberías de ser un pouquiño máis respetuoso, e intentar ser fieles a como era antes, que ahora quizás, desde o meu punto de vista... Sempre modificamos, Sí, sempre se están facendo modificacións que non sempre son fieis ao que debera ser. Pero, bueno, ben, pero sempre se pode mellorar, claro. Moi ben, agora Carmen vai nos proceder a explicar como é a vestimenta tradicional dos Rechouchíos. Vamos a ver, a nosa vestimenta está inspirada na nosa zona, en xente maiorcía, nosos avós, bisavós, e todo o que fomos pillando por os pallados das casas, sobre todo. Hai moita diferencia entre a roupa de gala, a roupa de saír e a roupa de cotío. O noso traxe é de cotío, porque era o que nos era máis accesible, tiñamos liño na casa. A maioría deles levan as faldas, por exemplo,
están formadas por estopa e por liño, feitas por estopa e por liño. Isto sería unha das primeiriñas que se facía, que é dun resto dun cobertor, como podemos aproveitar. Agora teñen a maioría do pano, hasta esta altura máis ou menos, sería de liño, e despois levaría de alrededor de 20 centímetros dunha tela máis noble, con un fío de arredor, unha cinta de algodón que cando se gastaba irese recambiando. Este sería unha toquilla de muller, esta é tradicional, antigua, copiada exactamente dunha antigua. Isto é un mantón dos grandes que se chaman os grandes de 8 puntas. Este sería un traxe de saír, que se usaban para ir á festa, para ir á misa, para ir a comprar a vila. E despois habría os de gala, que xa levarían terciopelos, abalorios, veludos. O traxe das mulleres é moi distinto ao dos homes. O das mulleres é moito máis completo que o dos homes. O dos homes tiñan un da casa, un de gala, o de saír e o de traballar. Era moito máis sinxelo. Tiñan, por exemplo, un pantalón que se era corto, unhas cirolas por abaixo, polainas, focos po de faena, zapatos po de gala, escarpíns. Os das mulleres tiñan, en primer lugar, unha chambra, que era unha especie de camisón largo, que despois acabouse dividindo en enaguas e camisa, que como se usaba, enaguas e camisa. E despois, o de mulleres leva un montón de adornos, cantos máis millor. Leva un corpiño, que servía para estilizar as mulleres, leva panos de cabeza, pano de pescozo, pano de mao. O dos homes só levaría pano de cabeza e pano de mao. É curioso, según o color dos panos, indicaba o estado civil das persoas. Por exemplo, as mozas levaban, cando estaban solteiras, blanco, xa de casadas, roxo, de viudas, negro. Os homes, o pano que levaban aquí colgado na cintura, era o pano de mao, só usaban no traxe de gala, normalmente. Poñeron na cabeza para tapar o sudor, para empapar un poquinho o sudor por debaixo dos puchos que tiñan de palla po de cotío, e xa o de saír que xa eran de veludos, un pouco máis elegantes, de panos negros. E nada máis, non sei que máis podervos contar. Nos pés iban zocas, po de traballo, ou madreñas, nesta zona máis ben zocos. E os homes levaban, os outros de gala, zapatos, xeneralmente negros, de piel negros. E os homes igual. Oeste. Galicia atende e obedece á chamada do oeste. Tantos séculos de ofensas e de esquecemento crean anticorpos no organismo dun pobo. E esa continua ofensa da historia xerará no orgullo deste pobo apracible o destrutivo oxíxeno do odio, a obsesión do fracaso e da culpa.